Hoxe está aquí, hoxe ven a pintar a mona Alan Robert, Carmen de Castro. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Walking down a sunny day. ¿Cómo estás? Gracias. Como mola o traxe, Chulo, Muchas gracias. Moitas gracias, benvida, Alan Robert. Muchísimas gracias por convidarme. No, porque mira, eu creo que o que pasou, o que acaba de pasar agora mismo, o aplauso do público, eu creo que é un aplauso a unha persona que de nena tiña un soño e que o cumplía. Eu creo que ese aplauso é deso, de que alguén que soñou con algo e que o conseguiu traballando moito, me imagino. Sí. No? Porque era así, no? Tú eras desde sempre, desde pequena. Sí, solo que é verdad. É certo que de moi nena non o vía como algo posible. Toma. Era como pensar en dicir de repente, pois quero ser actriz de Hollywood, como que o ves algo de, bueno, pois hai que escoller algo. Como me gusta eso que estás dicindo. Tú onde eres? Onde naciste? Eu nacín en Cambados. En Cambados, poebo ou unha aldea? En Cambados, pero eu teño familia de Porto do Son, Vale. de Xuño. E tú realmente, cando eras pequeniña, pensabas que eso era pa xente de Madrid, Barcelona... Claro, que de feito é o que pensas, non? De dicir, bueno, isto será posible para xente que vive en cidades grandes claro, e que teñan son moi pois eses ricos ou que, medios, claro. Entón son cousas que para min, polo menos de pequena, pois escapábaseme moito. Me encanta o que dices, porque a mí me pasou, eu son evidentemente moito máis vello que ti, pero a mí o que me pasou na aldea onde nacín, que eu cando era pequeno como a ti, eu pensaba que os da aldea non podíamos ser presentadores de televisión, nin xogar no Real Madrid, nin ser pilotos de avión, porque así nos educaron, sin querelo tampouco, nosos pais nin nosos avós, pero de alguma maneira eso estaba ali, como tú quédate aquí cas vacas ou vai comar, ou estudia para maestro, para, que sei, para algo A deso. miña avó dicíame exactamente o mismo, pero ti non queres ser profesora. Sí. Porque como vas a querer ser piloto deso de tal? Ti faite maestra ou médico, algo de estar aquí. Eso dicía tu aboa? Sí. E tu aboa vive ainda? Sí. E agora que dice? Sí. Ahora está un poquinho máis contenta. Bueno, pero eso de que te vexa voando igual tampouco lle gusta. Pero pasa unha cousa, como me ve aparcar o coche, di esta leva un avión, aparcando o coche así. E tu aboa teñe Claro. medo ao avión? Miña avó nunca subeu en avión. Que dices? Sí, nunca Non pode foi. ser. No, miña abuela Como se nunca. chama? Nita. Nita. Pero e por que non subeu? Nita, por que non subeu? Por que? Dalle medo, ao final ir polo chan. Pero tú É ofrecerías varias veces. Non, porque xa sei que me vai a dicir que non. Entón, Bueno, pero aparte tú sabes que o día que suba vai flipar, non? Que lle vai gustar. non sei. Eu vexo con moito medo, Nunha avioneta, tú podes, entendo que podes pilotar avionetas, Sí, avións comerciais. sí. Vale, tú como empezache? O sea, que avión levas ahora? Eu agora levo un A320 que de Moi bueno, o A320, pasaxeiros... saleu moi bon o A320, Sí. O A320... Moi bon avión. O A320 cambiando o aceite cada 30.000 km non ten por que... Se é un avión moi grande, canta xente leva? Pois de media 180, máis ou menos. Depende. Tu avó a mellor terá medo a que pase algo. Sí, que eu penso que hai moita xente que ten ese nervio. E por qué? Porque hai xente que ten medo a volar cando falábamos ahora en maquillaxe. Había xente aí que falaba que tiña medo a subir a un avión a volar. Eu non conozco a naide que morrera nun avión. E no coche Sí, seguro que sí. Bueno, conozco moita xente que por desgracia morreu en accidentes de coche, moitas cousas, ven da televisión, na cama, pero eu non conozco a naide que morrera dun accidente aéreo. Entón, por que temos medo? Eu penso que o medo é desconocido. Ou ás veces o que non podes levar ti. De alguna Pero maneira. entendo que dixeche desconocido, porque creo que hai uns cursos para a xente que ten medo a voar, creo que se dan uns cursos a algunhas compañías, e o que fan é meter a esa xente na cabina, creo, para que vexan que, bueno, que non pasa nada. Que ves de feito algo que chama moito a atención. Eu de feito antes tamén o pensaba cando era pois máis nena, que sempre pensas que, bueno, pois se pasa algo, teñen que poñerse todos super nerviosos, e ao contrario.
Cando pasa algo como un momento de concentración de, vale, temos isto, como solucionamos? Como... Para. A mí nunca me pasou nada. Para. O sea, que estás me dicindo que eu, se pasa algo grave no avión, non me vou entrar polas caras das azafatas e azafatos? No, obviamente no. Bueno, polo menos tiña eso de fijarme nas caras. De feito, a min algo que sempre me chamou moito a atención, o accidente que hubo, bueno, en Estados Unidos, o do río, que hai a película de Sully. Así, que aterrizou o avión no río. Sí, o avión no río. Pois ti se escoitas os audios que falaba pois, ca torre de control, Estaba tranquilo, tío. ela estaba tranquilo. El sí, pero os que iban atrás... Eso que... Pero vamos a ver. Pregunta. Sí. Por que motivo pode caer un avión? Resposta. A mí nunca se me caeu un. Non me xa sei. Pero, a ver, dime un motivo polo que poda... Para que a xente quede máis tranquila, digo. Mira, vouche dicir mellor polos motivos polos que non caería. Non me vale. No. Non me vale. Como que non? Vale. Se se queda sin un motor, cae. No. Vale, si se queda sin... O sea, perdimos E un pensa motor, unha cousa. non pasa nada. Bueno, non pasa nada. Non tería... Sempre estamos entrenando e sempre estamos estudiando para intentar ser a última barreira. Primeiro revísase todo moitísimo. Eu antes de subir ao coche, eu non lle miro o aceite ao coche. Eu non miro as rodas de ver, está isto ben, tal. Eu non levanto o capó e miro, vale, está todo bien. Combustible, Avión tampouco te flipes que non levantas o capó para mirarlle... Home, eso non, pero sí que se revisa todo antes. Sempre antes de cada vuelo, sempre revisamos todo. O mínimo que se vexa, sempre se chama para que se solucione. Nos, ao final, tamén por código ético, sempre hai a barreira esa de que a seguridade sempre vai a ser o primeiro. E non para min, para calquer piloto. Sempre. Pero... Non me contestache. Non me Despois un contestache, non me traballo de moita contestache, xente. non me contestache. No. Cada un motivo para que caia un avión. Algún motivo pode haber. Que se quede... O se fallan os dous motores, caerá. Planea. Planea. Sí. Tamén se entrena. Espera. Nos en simulador, Espera. Si se queda sin os entrenamos motores, sin ningún... podes planea. intentar un rearranque. Terías, é dicir, hai varias cousas que poderías facer, pero non, un avión non cae. E despois tamén pasa, de alguna maneira, mira, nos, o que nos explican sempre, isto xa cando estamos estudiando, é que para ter un accidente, xa non só que cae un avión, que eso non é probable, non. Ao final, hai moitos avións voando ahora mismo, e ningún está caendo. Vamos a pensar que no. Vamos a pensar. Pero ahora non saíamos de aquí e cae un... Hombre, non. Vale. Mira, aquí que tendes un montón de comida, ti gusta o queso? O queixo, gusta, O sí. queixo. Sí. Sabes o queixo mental? O que ten agujeritos? Sí, o que ten furado, sí. Vale. Ti ponte ter un montón de lonchas. Ti, cales serían as probabilidades de que cun lápiz ou cunha culler puderas pasar por todos eses buratos? Casi nulas. Casi ninguna. Vale. Entón, cada burato é como se fora unha especie de fallo. Vale. E despois esta barreira que poñemos, pois, primeira barreira, as revisións que se fan antes. Claro. Segunda, pois, contar con mantenimiento, torre de control, cuerpo de TCPs, como un montón de cousas. E a última sempre son, pois, os pilotos. De feito, xa somos dous, por eso, ti ponte que a min, que se me fora pinza moitísimo con algo, eu teño un compañeiro. Que me vai dicir, A iso iba eu, porque hai dous na cabina que saben pilotar. Sí. Porque a miña naya non lle gusta volar, volou 2 veces na vida e a primeira agarraba só o asiento que non arrancou o asiento de milagro. Eu para tranquilizar, dixenlle, mamá, tate tranquila, porque isto, miña nai é moi religiosa. Dixe, mamá, cada un ten o seu día señalado. E dixe, miña mai, pero como señor do piloto hoxe, vámonos todos para baixo. Pero hai dous. Sí. Unha cousa importante. De feito, algo que mira, se queres tamén o podemos falar. Ahora, hai xente sempre se quere o de facer recortes. Isto estáse parando por parte do sindicato de pilotos. Que xa escoitei que queren ir un solo. Sí. Que eu teño amigos tamén pilotos e xa mo dixeron. Pero Que agora queren que estamos vaya un solo. Todos, é dicir, eu atrévome a dicir que o 100%, bueno, con sindicato e todo o mundo pois facendo aí presión para que eso non pase. Eu metería 3 ou 4 pilotos. Mínimo 3. En Ryanair 2, pero no resto 3 ou 4. Unha cousa...
Unha cousa que me parece interesante, aproveitar que estás aquí, que poucas veces temos aquí un piloto, as turbulencias. Hai moita xente que, cando hai turbulencia, ten medo. Pero, sin embargo, dicen, no, a turbulencia non pasa nada. Non pasa nada, pero o avión empeza así e a xente aí colle moito medo. É verdad que é incómodo. Vale. Pero é perigoso. Perigoso como tal, non. Cero. No. Cero. Cero. Cero, cero. Cero, cero. Cero, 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 cero. Como la cerveza. Porque hai moita xente, de verdad, que se pon fatal, que incluso empeza a poñerse mal, de verdad, que a turbulencia. Mira, eu atreveríame a dicirche que se hai un fallo, seguramente non te enterarías. E dunha turbulencia, sí, porque ao final é o que notas ti. É que tampouco quedo tranquila con eso, Carmen. Se me dices, hai un fallo, non te enterarías. Tampouco me gusta eso. Pero aterrizas ben. Avisade. Estás moi negativo hoxe. No, pero vos non podedes avisar nunca, entendo, non? Vos nunca podedes dicir, anda a cousa regular. No, eso non... Non, pero ti pensa que hai moitísima formación detrás. Nos cada 6 meses, que dice rápido, pero ti ponte un médico, por poñer que teñe moitísima formación igual, pero ti ponte que sería para un médico, para un maestro, para calquer outro profesional, cada 6 meses facer un examen. A vos facedelo? Sí. Practicando todo isto, para estar ágiles. Todos os pilotos? Sí. Os de Ryanair, todos. Digo de Ryanair como chiste Todo porque eu mundo. teño un amigo que non se quere subir a Ryanair porque dice que os pilotos non son tan bons, que é unha tontería. Sin embargo, súbese ao saltamontes, que un montan ali entre que son 4, ao saltamontes sube. Claro. Vale, é moi... Hai moitísimas barreiras. Algo que tamén lle pode interesar a xente nova como a ti. É moi duro, é moi difícil, é moi de estudiar a carreira. Eu sempre fui moi estudiosa. Fuxe número 1 da promoción. Sí, pero xa antes, cando era pois primaria, en instituto e todo, xa me gustaba estudiar. Bueno, gustar como tal nunca gusta, pero gusta, non, o de sacar as cousas para adiante. Sempre eu facía un pouco por rutina, pero nun momento no que empecé a estudiar algo que me gustaba, ou cando estudio ahora, fase distinto. É moi... Pero hai que estudiar moito. Moitas horas. A ver, eu non penso nas horas que me levou, porque eu levaba ben, desde que dis, bueno, que estou ao final traballando polo que quero ser. E o que quero facer que isto é cal é a maneira esta. Entón estudiaba cousas que xa me gustaban. A min o mellor no instituto podíame, que ao final pois é conocimiento igual, pero mellor algo concreto de matemáticas, unha integral, unha raíz cuadrada, estudiaba porque tocaba. Pero podíame dar... Que non me digas que non che gusta ver matemáticas, que aí vai todo por números. Ou non miras por... É distinto. É distinto. Matemáticas distintas. E que che vou dicir eu? Pero non che gusta. Todo mundo pode ser, calquera persoa pode ser piloto, pode pilotar un avión, calquera persoa. Ou hai que ser un pouco máis inteligente do normal. Hai un examen médico, eso sí. Como médico, para que? Nós todos os anos tamén hai un inicial e todos os anos pasamos un reconocimiento médico conforme pulmones, ok, vista, ok. Xa, espero que sean máis rigurosos que no psicotécnico dos coches. Sabes, porque... Sí, sí. Que maravilla. Oh. Entón sí que é verdad que o mellor con algún problema de saúde, pois claro, xa sería... Pero, por exemplo, que problema de saúde che pode impedir estudiar a carreira? Daltonismo. Ah, só está, sabía isto, sí. Ou mellor... Tampouco che dan o piloto o título de barco, de patrón. Creo que se eres daltónico, sí, porque distingues, para distinguir as señales, non? As cores. Ou o mellor, non sei, problemas de corazón, problemas... Se unha persona ao final tamén é verdad que nós... Unha persona moi nerviosa, tampouco me quero que me leve no avión. Tamén hai examen psicológico, psiquiátrico, iso tamén. Fanche un test. Ti levache algún susto? Di a verdade. Pudeche levar e non pasa nada, un susto. Ao principio, eu que sei, algo que tu veches algún momento ti, nada. Susto como tal, penso que non. Tú, claro, tú tes A ver, eu tampouco levo tanto. Tes poucas horas de voo, isto vai por horas de voo, non? Ou non? Sí. Cantas tes? Ou non... Non me atrevería... Isto non é como os sabios de Iberia, que vas aí collendo horas e tal. Vale, e non te veche nunca un susto? Non. E que eu pasou unha vez con un compañeiro teu nun viaxe ás Palmas e íbamos a aterrizar e algo que non gusta nada, que cando vas xusto tocar terra, de repente fai uepa! Pero hai unha E saca cousa. para arriba.
Pero espera, No, conto esto o que é pasou. verdad. Iba Sí, sí. para baixo, para baixo, para baixo, e de repente, cando estaba a punto de aterrizar, non había niebla, non había nada. Bumba, sale para arriba. Bueno, volveu, deu a volta, volveu a aterrizar. Bien, eu cando salía, por curiosidade, estaba o comandante fora despedíndose da xente, dixenlle eu, voulle preguntar que pasou. Pero para non forzalo moito, dixenlle que un pájaro, no? Para darlle un pouco para que el dixera, sí, é listo, vale? Eu xa lle puxen en bandexa, dixe, que un pájaro en la pista, no? E díceme, xa era veterano, díceme, que va, tuve que darle para arriba que non lo daba metido, Eu, como? Sí, sí, entré moi alto e tuve que salir. E eu, pero non me digas eso. Dimo do páxaro, listo, dime que había un páxaro e xa está. Pa que me dices? Pois contoume eso, que entrara moi alto. Pode pasar eso. Sí. Eso chamase frustrar. De feito, un pouco, antes de forzalo, sempre mellor Pero non aterrizan solos avións. Ahora eu sempre escoito que aterrizan solos. É distinto. Eso hai que collelo con pinzas. Tamén. Non aterriza solo. No, es como un sí, pero no. Depende. Como el gallego. Pode aterrizar solo, é verdad, porque isto tamén se pregunta moito, pero con supervisión de pilotos, Sí. é dicir, se hai algo polo que nós temos uns avisos. Entón, se vemos que non é seguro que aterrize solo, frustrase igual. E depois tú tes, isto preocupame Depende moito cando vou no moito da avión. pista. Cando non aterriza, ahora vamos para Coruña, ahora desvían para Santiago. Hai gasolina para todo eso, para andar por aí dando voltas. Porque a xente dice, chegará a gasolina hasta Santiago. Eso está moi previsto. Me alegro moito. Non sei, por exemplo, Non andar ademais, en é algo reserva, que non xa andar se en fala. reserva, aí non. Non sei, por exemplo, pois a meteorología que pode pasar. El tiempo, iba a dicir, el tiempo es humano, pois sí, como as personas, a veces está mellor, ás veces peor, non? Vale. Se xa se ve que o mellor está pois un pouco regulero, xa se lle mete máis combustible do que xa leva maiores. Esa terminología, regulero. Hoxe está regulero, Pachi, hoxe está o tempo regulero, Hoxe vou regulero, a ver como vamos, vou regulero. Famos controles de alcoholemia, drogas e todo eso? Nos exámenes médicos. Pero cando, por sorpresa, non vos aparecen ali, Penso, igual é que que nunca- calquera conductor. É que nunca me pasou, pero realmente penso que se hubiera un accidente que é o primeiro que se fai. Penso, pero como nunca me Por pasou... accidente, sí, e despois... Ostras. Mira, Pero mira, dígoche máis, para que quedes tranquilo, que vexo que lle tes un pouco de medo. non teño medo, pero Non, teño respeto. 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 Nos, se calquera de nós vira algún da tripulación que non está ben, que non está en condicións, xa falaríamos con el. É dicir, xa se lle diría de, mira, non estás moi fino. E pasajeros tamén, porque eu dixeron outro día, non sei se é verdade, dixeronme, por que as azafatas, os azafatos, cando subes ao avión, te saludan, hola, bos días, por que o fan? A ver, educación tamén, que somos xente educada. A min dixeronme que era para comprobar que o pasajero que entra está correcto, que non vai... Sabes, para comprobar que non vai, buenas tardes, que tal, como va? Para que non haxa follón no avión. Eso xa ven desde arriba, desde o filtro. Sí, Sí. xa o cando vemos. eu- Por eso Melendi viaxa pouco. Non lle deixa... Vale, tanto quedanos que 5 minutos. 8, vale. Bueno, tú sabes a historia que temos nós en común? No, De verdade que non sabes? non sei, se mo dis así o mellor. Pero sábelo ou non? En que coincidimos nós cunha xente que temos conocida en común. Eso sí, unha xente maravillosa. Sábelo ou non? Penso que sí, sí. María. María Montemuiño. María, que vive en New Jersey, Sí. en Newark, en Estados Unidos, é unha amiga miña, escribemos pola mañá, porque ela é amiga de túa nai. Sí, E dixo, me levas unha nena maravillosa, pasa que está moi nerviosa, e era moi amiga do marido de María, sí. Henry, que nos deixou hai pouquiño, moi novo. Creo que temos unha foto túa con el, unha imaxe con túa con el Ai, en Newark. sigo sen saber abrir botellas de champán. Pero intentache ben, Intentei no moito, 3 minutos o millor. E aproveito tamén para este rapaz maravilloso. Sí. Creo que pouco. Un ser humano increíble. Pero que pasa? Unha xente increíble. Porque tú pasabas algunha temporada ali en New Nos Jersey. fomos moitas navidades. Era como estar na casa. Tanto ela como Henry. Bueno, eu ele que quería moitísimo.
e desas personas non entrañables, boas de todo, aínda que me ganaba as cartas. Sí, pero sempre. tipo- Pero con ele e miña nai, que a miña nai tamén a quero moitísimo, claro, pero era isto, gustáballes ganarme, se divertían. Era... Oye, tamén me Disfrutaba. mandoume María unha cousa túa, tú tocas o clarinete, Sí, tocas a guitarra un pouco. e faz cousas como esta. Mírate aquí neste vídeo que me mandou María, mira, tocando o piano. Ole, aplauso grande para ela. Dalle ben, non? Estudiache piano. Na miña familia son músicos. Sí, Sí, a túa familia de músicos. sí, sí. Meu abuelo, que, bueno, na zona de Porto do Son tamén foi sempre moi coñecido, Francisco Olveira, tamén nos deixou este ano. Sí. Era o director da banda de música de Camaño. Vale. Bueno, del tamén un gran referente en todo. É que podería decidir Teu na abuelo música, Francisco. pero en todo, sí. Joder, que buena eres, que ben te acordas dos teus abuelos, túas abuelas, unha fenómena, tío, de verdade. Moi gracias. Guau! Feito, mira, eu o pingo para esta corbata son o do meu abuelo. Isto. Sí, así sempre, Vale, tocas o clarinete, a guitarra, o piano, cantas, sí. pilotas avións, que che queda por facer? Cantos, tes 23 anos? Sí, Buah, sí, sí. maravilla. Eu sei unha cousa, Carmen, que para ti foi tamén un esforzo vir aquí, porque manejarte aquí na televisión non estás acostumbrada, e que estabas moi nerviosa, e María, a nosa amiga en común, nos dixo, está moi nerviosa, tal, dixolle, non te preocupes, que van te tratar ben, pero douche as gracias porque eu creo que, o que dicía antes, necesitamos xente que nos inspire, como a ti, e inspíranos moitísimo. Falo. Muchísimas gracias. Un abrazo.